Bos días, nós somos Pablo, Lucía, Uxía e Paula e hoxe imos facer unha serie de actividades sobre a Idade Media, que é o que estades a traballar na aula. Para facer as actividades faremos primeiro un pequeno aquecemento, xa que posteriormente as actividades serán de cantar e de bailar. Vai ser miña compañeira Lucía que vos explique como vamos a facer o aquecemento. Bueno, pois, nenos e nenas, vamos a entrarnos no mundo medieval. Primeiro vamos a facer un exercicio de relaxación para preparar o noso corpo para todas as actividades. Vamos a imaginar que somos cabaleiros e cabaleiras e que temos que pôr a nosa armadura no noso corpo. Para eso vamos a ir dando toqueciños polos nosos brazos, facendo que pomos a nosa armadura polo noso tronco, polas nosas pernas. Vamos dando toqueciños para ir despertando o noso corpo mentre pomos a nosa armadura. E por último, na nosa cabeza. Agora, coa armadura xa posta, temos que andar como andan os cabaleiros e as cabaleiras. Como andan? Andan así. Entonces vamos a ir facendo movimentos mentres pomos rígido o noso corpo e vamos relaxando. Pomos rígido e relaxamos. Pomos rígido e relaxamos. Perfecto, moi ben. Agora vamos a facer un exercicio de respiración. Vamos a imaginarnos que estamos nunha cova. En esa cova vive un dragón. E recordamos que somos cabaleiros e cabaleiras. E temos que chegar ata un tesouro. E como temos que ir andando? Moi despaciño, respirando moi despaciño para que o dragón non se desperte. Entonces vamos a agacharnos así un pouquiño, collemos aire e vamos respirando moi suave. Unha vez, repetimos, collemos aire. Outra vez botamos. E por último, unha terceira vez, collemos aire e botamos pola boca, moi despaciño. Agora, esos cabaleiros e cabaleiras teñen que chegar ata o tesouro. E o dragón está moi enfadado. E como faría o dragón enfadado? Pois moi ben, temos o dragón respira moi forte. Entonces, agora volvemos a agacharnos, collemos aire pola nosa e respiramos moi forte, quitamos aire moi forte. Moi ben, outra vez, collemos aire e volvemos a quitalo moi forte. E unha última vez, collemos aire e agora fortísimo. Moi ben. Agora, por último, vamos a realizar un exercicio de fonación. O cabaleiro e a cabaleira colleron por fin o tesouro e teñen que marchar correndo antes de que o dragón se entere. Como fan os cabalos mentres van correndo? A trote, así. Pois agora vamos a facelo 3 veces. Empezamos. Imos aprender unha canción medieval que lle canta a súa amado ao seu amado. Primeiro vamos a cantar nós e despois vadela aprender connosco. 1, 2, 3. Canta, sabedes amar, amigo, tredes comigo o mar de Vigo, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Canta, sabedes amar, amado, tredes comigo o mar levado, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Vale, agora vou empezar cantando a canción, facendo xestos e despois tendes que repetirme. Canta, sabedes amar, amigo. Canta, sabedes amar, amigo. Traedes comigo o mar de Vigo. Traedes comigo o mar de Vigo, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Ahora todo xunto. Canta, sabedes amar, amigo, traedes comigo o mar de Vigo, e nos
bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Cantas sabedes amar, amigo, traedes comigo o mar de Vigo, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Ahora vamos a aprender a segunda parte. Cantas sabedes amar, amado. Cantas sabedes amar, amado, Traedes comigo o mar levado, traedes comigo o mar levado, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. e nos bañaremos nas ondas. Ahora todo xunto. Cantas sabedes amar, amado, traedes comigo o mar levado, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Cantas sabedes amar, amado, traedes comigo o mar levado, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Ahora vamos cantar a canción inteira todos xuntos, facendo xestos. 1, 2, 3. Cantas sabedes amar, amigo, traedes comigo o mar de Vigo, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Cantas sabedes amar, amado, traedes comigo o mar levado, e nos bañaremos nas ondas, e nos bañaremos nas ondas. Ahora vamos a facer un baile a parte musical vai a ser unha canción que se chama La Garza del Río Henares. Entonces, para levar a cabo ahora esta actividade, pois vamos a facela en 3 fases diferentes. Primeiro, escoitaríamos a canción sin bailar, sin nada, simplemente para familiarizarnos con ela, pero para non facer o vídeo demasiado longo, pois esta parte omitímola. A segunda parte sería enseñar os pasos do baile sin a canción, e despois a terceira sería xuntalo todo para bailar coa música. Entón, agora vamos a poñer nunha roda para ensinar o que serían os pasos da canción. Vale, entón, empezaríamos xirando cara ao lado dereito e vamos a dar 8 pasos, que serían 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora xiraríamos e outros 8 para o lado esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Outra vez ao lado dereito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E outra vez ao lado esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ahora, como a persona da roda, pois teríamos que poñer de parella. E vai ser a nosa parella que para todos os pasos, bueno, para o mesmo paso, para cando haxa que repetilo, porque así non nos confundimos. Entón, colleríamos a nosa man dereita, pegámolas, man dereita con codo dereito, e daríamos dando voltas entre nós, xirando ao redor noso, 8 pasos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Entón, agora volveríamos á roda pero sin agarrarnos e pasaríamos a bailar un balanceo. Empezaríamos cara ao lado dereito con brazos e con o noso corpo e contaríamos tamén 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entón agora colleríamos outra vez as mans na roda e vamos a ir coas mans cara un paso cara adiante e cara arriba 3 veces. Faríamos 1, 2,
e 3. Entón, agora volveríamos a collernos das mans, a man dereita coa man dereita da nosa parella anterior. E veríamos outra vez 8 pasos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E agora volveríamos outra vez a estar na roda. Non, e agora volveríamos a repetir o paso de balancearnos. Empezaríamos cara ao lado dereito, con brazos e con o noso corpo. 8 veces. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entón agora pois teríamos que xirar. Volveríamos a collernos das mans e xiraríamos como fixamos ao principio, pero menos a metade das veces, é dicir, faríamos 8 pasos cada dereita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 8 pasos cada esquerda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entón, agora a continuación, pois volveríamos a coller as mans cara arriba, seguiríamos estando na roda, e colleríamos as mans cara arriba 3 veces. Faríamos 1, 2, 3. E agora xa por finalizar, pois volveríamos a poñer polas parellas que estuvemos, a man dereita con man dereita, e damos 8 voltas. Outro paso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E xa estaría a nosa coreografía de lagarto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cambiamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dereita, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, esquerda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, parellas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, círculo, vamos para la derecha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mans arriba, 1, 2, 3, mans 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, girando, o balanceo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, giramos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cambio izquierda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, preparamos más arriba, 1, 2, 3, vamos a balancear cara derecha, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8 parellas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Para finalizar estas actividades vamos a facer un xogo que igual coñecedes, é o xogo da araña. Se ninguén o coñece, explicamos un pouco. Vale, o que vamos a facer é delimitar o espazo, vamos a asinar unha línea e dúas persoas serán os dragóns, xa que estamos ambientando a actividade na Idade Media e precisamos dous dragóns e o resto serán cabaleiros e cabaleiras. Os dragóns poñeránse na línea e o resto estarán, por exemplo, deste lado. Polo tanto, os que están deste lado, que son os cabaleiros e as cabaleiras, teñen que pasar a outro lado. E os dragóns que estarán na línea, que por exemplo pode ser esta, teñen que moverse dun lado a outro para pillar os cabaleiros e cabaleiras.
Se os collen, estes cabaleiros convértense en dragóns, entonces teñen que poñerse na línea co resto dos seus compañeiros, e se non os collen, pois os cabaleiros e cabaleiras chegarán ata o final, onde haberá un premio.